O caldo de gloria volverá a degustarse na pobra polo día de Rosalía. O municipio realizará a súa tradicional ofrenda floral e impulsa unha nova edición do concurso das sete Rosalías. O vindeiro 23 de febreiro celebrarase o día de Rosalía de Castro, escritora e poeta referente na cultura galega. O Concello da Pobre do Caramiñal contará cunha serie de actividades coas que busca conmemorar a súa figura na data do seu nacemento. Como todos os anos vamos a facer unha ofrenda cívica na plaza de Rosalía de Castro e, bueno, acompañado dos, invitaremos os grupos políticos e colocaremoslle unhas flores acompañadas do himno galego co grupo de gaitas de Trécola e, non, perdón, de xiada, de xiada, E e bueno, eh vamos a ver que colaboren tamén os rapaces do os rapaces e rapazas do Concello da Pobra. Seguramente fagan uns cánticos tamén como o ano pasado e lle den vida pois a a este día, non? E remataremos na plaza pois co co caldeo de gloria, sinala a importancia de destacar a figura da Rosalía de Castro por todo o que significa para a cultura galega. Para darlle tamén visibilidade, entre os máis pequenos desenvolverase novamente o concurso das sete rosalías. O objetivo do concurso de... Bueno, pois pues de, de que os nenos e nenas colaboren e, e, que coñezan un pouco máis a Rosalía, non? E, pero tamén e fixemos este concurso que ten moitísima aceptación porque a verdade todos os anos nos están esperando para o sorteo dos, dos agasallos pero bueno, en colaboración tamén cos comercios para darlle vida ao povo naceu un pouco coa pandemia e bueno, foi unha idea aí como non podíamos salir do Concello da Pobre estábamos todos así e tuvo moito éxito Haberá preto de 40 rosalías espalladas polos negocios pobrenses, pero os alumnos de primaria do municipio terán que localizar a sete especiais. Rosalía ten que estar no escaparate a vista de, de todo o público e van a topar a rosalías, a maioría son rosalías simples, a súa figura, sin nada, pero temos sete rosalías diferentes, como por exemplo esta que ten aquí con a peluca. Entón, esos nenos teñen como unha ficha que se reparte no centro e teñen que colocar a, o establecimento que é, ca diferencia que, que atoparon aí. Terán de prazo dendo o día 23 de febreiro a 8 de marzo para entregar as fichas no propio centro de ensino. Xa no día 12 de marzo vamos a realizar o sorteo entre todos os participantes e no sorteo vas a repartir un total de, cinco, de 50 agasallos. E para os escolares de infantil tamén haberá unha proposta para aplicar diferentes técnicas plásticas co debuxo de Rosalía de Castrón.